Os aceites galegos volveron reclamar o seu espazo no obradoiro de hostalería da Mancomunidade do Salnés. As súas instalacións en Sanxenxo acolleron este venres a quinta edición da cata degustación de aceites de oliva virxe extra elaborados no país. A nosa proposta para este ano, como a todos que colaboramos cos aceites de oliva virxe extra, en este caso, temos a sorte de ter 3 aceites gallegos, que para nós é de verdad que un orgullo. E con eles, bueno, pues vamos a aproveitar. Algún se botará a man á cabeza cando vexa que un aceite tan bo o estamos utilizando para macerar para uns boqueróns, que dirán, joar Paco, gastado aí, pero logo cando vamos a comer esos boqueróns vemos o sabor que dá, que é verdad que é unha verdadeira maravilla, non? A edición deste ano serviu ademais para a presentación oficial de Saraiva, o primeiro aceite do Salnés. Está Ouro de Quiroga, dende Lugo, está Pazo do Rego, Ourense, e agora estamos nós tamén en Pontevedra. Gústame que salga, que a xente sepa que é posible ter o cultivo de olivar, que se pode recuperar, que é unha tradición olícola que xa existeu antiguamente, e que dá os seus frutos, que podemos plantar olivos e ter aceite. Galicia dende hai uns anos está a gañar peso dentro da produción de aceites, unha terra que, aínda que moitos non o saiban, sempre tivo vínculo con esta produción. Agora permite abrir novas oportunidades de negocio, ademais en distintos puntos do territorio. Un ano máis, Ouro de Quiroga volveu participar nesta xornada. Trátase da primeira empresa que se preocupou por recuperar as variedades autóctonas galegas hai xa 12 anos. Fuimos los primeros que empezamos a recuperar lo que son las variedades autóctonas y bueno, hacemos 3 líneas de aceite. Hoy aquí pues colaboramos con la escuela de hostelería, nos pidieron bueno pues mandar unas muestras, ¿no?, para lo que va a ser el evento, y luego en parte bueno pues se va a hacer también una cata de varios aceites donde también se catará uno de Ouro de Quiroga. A xornada rematou cun show cooking no que os asistentes puideron gozar das elaboracións preparadas polo obradoiro de hostalería, nas que os aceites das almazaras participantes foron protagonistas de principio a fin.